Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Festeiros e festeiras, como están? Benvidos na Sete Canal Rías Baixas, o de Festa en Festa que hoxe aterra no concello de Meaño. Imos a vivir a carreira popular deste concello. Iremos a Misa dos Milagres, por suposto estaremos na procesión e pola noite imos a botar os bailes, a verbena. Non se perdan o programa que temos preparado para hoxe. Arranca aquí e agora o de Festa en Festa. Todo listo xa na carreira popular de Meaño, témolo todo preparado para que salgan os rapaciños, os máis pequeniños, e a continuación as categorías seniors. Atención, carreira popular de Meaño. Estamos colgando con una bolsa. Tirando de peluco. Ahí van, vamos. Meaño espérate sempre. Seguimos. Vamos esperando. Ahí pasa primera mujer. Paula Mayobre. Paula Mayobre tirando con Esther Navarrete. Paula Mayobre, Esther Navarrete. 3 metros de diferencia. Estamos en plena competición, temos a mulleres, temos a homes, pequeniños, grandes, de todas as idades, esta carreira popular. Alcalde, que tal? Moi boas, Carlos Vieites. Hola, moi bo día. É unha carreira xa consolera na comarca, Efectivamente, debe ser unha das máis antiguas. Este é a 35 edición no ano 2019. 35 edición xa que levan aquí en Meaño, e deportistas que non só chegan do concello, senón de toda a contorna. De toda a contorna, incluso de Portugal. De Portugal tamén. Efectivamente, estaba pendiente se viña alguén de Francia, finalmente non se notou, pero bueno, xa ten un ámbito moito máis grande que a nivel comarcal. Bueno, vimos xa o comezo da carreira, todo baixo control, Todo baixo control. Agradecerlle ao GAM, Grupo de Amigos de Meaño, a súa colaboración nesta organización. É unha organización que colabora moito co Concello, ten totalmente controlada a situación e esperemos que nas vindeiras edicións incrementemos incluso o número de participantes. Neste ano falamos de 699 participantes, distribuído en 17 categorías e en 4 circuitos diferentes. O profesional o competitivo é de 6 km 330 metros.
Bueno, carreira popular de Meaño, pero que non só esta actividade hai durante todo o día, senón que temos moitas máis porque estamos de festa, alcalde. Efectivamente, é a Festa dos Miraos, celebra o Concello. Empezamos o venres con diferentes tipos de actividades como os acordeóns de Rías Baixas, Antonio Meniño, etc. Ayer continuamos con diferentes tipos de actividades e hoxe a misa solene, concierto de banda e a noite verbena tamén. Non hai queixa, Non hai queixa, non. Non hai queixa para a festa. Non, de momento non. Pois Carlos Viáitez, moitas gracias e a seguir vendo os rapaciños e a xente correndo porque a carreira todavía non rematou. Estirando. López Costa de Portugal. Manuel Lozán. Buscado. No, el número 2. Alejandro Fernández. El gol apasionante entre Paula Esther, que vos conocíades moito o ano pasado, Pois aquí as temos, son dúas mulleres, as dúas primeiras que chegaron á meta. Navarrete, que tal? Moi boas. Moi boas. Bueno, xa co ramiño das flores, non, na man? La verdad, pues esto es un detallazo, me encanta. Sí, señor. Como foi a carrera? Pues la carrera fue dura, o sea, es una carrera que, bueno, se salió a un ritmo, bueno, mediano y después Paula intentó avivarlo y distanciarse. Y me lo puso difícil. Hasta el último kilómetro yo peleé y peleé. Bueno, al final yo tengo un poquito más de reprise, vengo del Campeonato de España, vengo bastante en forma, pero aún así me lo puso muy difícil. Difícil, entonces, aquí a la compañera. Bueno, yo creo que ella es muy modesta, pero realmente se fue cuando le dio la gana. Pero bueno, sí que es verdad que, bueno, no fuimos a un ritmo lento, fuimos a un ritmo bastante rapidillo para el recorrido que viene siendo Meaño, que es todo un sube-baja tremendo. Pero bueno, llegó al kilómetro 6 y Esther tiró y ya imposible de seguir. La rompepiernas, ¿no? Le llaman a la carrera. Sí, sí, tal cual. Encima la rampa previa justo a hacer el kilómetro 6, esa te destroza ya por completo. De si ya no ibas cansado, pues ya te dice zasca, hasta aquí y después a sufrir hasta meta. Pois ovación para estas dúas mulleres, as dúas primeiras que chegaron a meta nesta carreira de Meaño. Siguen chegando corredores a meta, estamos con Javier, que venden de Lugo. Que tal, Javier? Ben, un pouco Duriña cansado. a proba ou...? Sí, chego ben, chego Sí? ben. Sí. Foron 6 kilómetros, non, en total? 6 kilómetros, sí. E como che foron? Ben, ben hasta o kilómetro 5 que hai unha costa, creo que se chama Costa dos Fornos, algo así, que foi moi dura. Case a xente iba andando algúns e tal. E eu intentei aguantar, pero despois ao final cheguei moi xustiño. Sí, participas en moitas probas deste tipo ao longo do ano, Javier? Sí, cada unha por mes ou así, aficionado. De aficionado, sí, non? Sí. Bueno, e que fai un corredor despois da proba, Javier? Vemos checa agua na man, non tomamos nada? Estirar, comer un pouco, e tal. Depende como acabes. Estirar moi ben, sobre todo, eso dicen que é moi bon para recuperar despois. E nada, descansar e beber auga. E agora disfrutar, non? Sí, ahora disfrutar. Pois moi ben, Javier, bo viaxe de volta e moitas gracias, vale? Moitas gracias. Graciñas. Chao.
Bueno, muy bien, pero muy intensa. Mucha cuesta, bueno, cuesta arriba y abajo, claro, pero la última parte mucha cuesta. Entonces, pero bueno, pero bien. Sí, la primera vez que corro aquí en Meaño, pues muy dura, la verdad, que muy rompepernas, todo sube baixa, sobre todo a costa de esas dos fornos, terrorífica. Sí, muy dura. É durilla, é unha carreira moi dura, moita costa, empeza en costa, termina en costa, moi dura. Pero bueno, ben. Valeu a pena. Para o ano repetiremos. Eu son daqui de Meaño, xa conozco, entonces moi ben, o recorrido un pouquiño duro, pero moi bonito. De maravilla, fácil. Eu fui en andantes, pero cos nenos para que se animen e empecen a que inicien algo de deporte. Unha frutiña, unha barrita energética, unha botiña de agua, moi ben, organización moi ben. Que se note que o alcalde tamén apoia aquí os voluntarios, a organización, que tal? Moi ben. Sí, como levamos a mañán? De maravilla, aquí desde as 8 da mañán xa. Colaborando, non? Colaborando, e con moito ánimo. E axudando a toda esta xente que participa. Axudando a toda esta xente, sí. Para o ano que ven, volvan máis. Que repitan, non? Que vida ten o Concello, nun día como este? Sí, isto é unha maravilla. Isto va a ser de voluntariado todo polos nosos veciños e pola xente que ven a participar, que siga a tradición. Quenes estades na organización? Moitísimos voluntarios, polo menos 40. Sí. Todos aquí de Meaño ou xente de fora? Daqui do Concello, a maioría do Concello. Pode haber algún de fora, pero a maioría do Concello. Bueno, contame, que é o que estades dando hoxe aos corredores? A verdade é que damos unha imagen moi boa do Concello de Meaño, porque empezamos xa simplemente desatando os cordóns para quitar os chips, que sea un detalle buenísimo. Pois teñen bebida, camisetas, fruta, a verdade é que a xente responde moi ben e os corredores moi contentos. Pois xa estamos con Nuno Costa, el é o vencedor da categoría absoluta desta proba de Meaño. Que tal, Nuno? Felicidades, noraboa. Gracias. Como foi a carreira? Pois unha carreira, o primeiro ano que participei aquí, teño expectativas de participar no próximo ano, unha carreira bastante bonita, moi bien organizada, con público excepcional, con buenos adversarios, e é unha carreira que incentiva-nos a volver a participar. Já tiña escuitado bien desta carreira, que era unha carreira moi buena e moi bien organizada, e por iso vim aquí participar, e o próximo ano volverei outra vez novamente. Desde já a miña enhorabuena a toda a organización da carreira e que sigam muitos máis anos. Falábamos con Nuno Costa de Portugal, primeiro clasificado, e agora falamos con Adrián Roade, que ven dende Nigrán. Sí, dende Nigrán. Que tal? Bueno, pois a verdade é que moi contento, non? Levo dúas semanas de entreno solo, estuve lesionado. A verdade é que moi contento pola carreira que fixen e non me esperaba o resultado. O resultado, segundo clasificado, superando, se non me equivoco, a Huracán, non? Sí, superando a Huracán e a Alex, que son dúas persoas que levan moitos anos nesto de correr, tamén foron campeóns gallegos e campeóns de España. E bueno, a verdade é que non me esperaba que estuvera tan ben, pero bueno, contento, como che digo, porque levo 2 semanas de entreno e a temporada acaba de empezar e a verdade é que só lle podo dar as gracias ao meu entrenador Óscar, que gracias a él pois estou alcanzando este nivel e a verdade que é impresionante. Pois un veciño de Nigrán triunfando na carreira de Meaño, segundo clasificado. Moita sorte no futuro do que queda de temporada e que che vaya moi ben, vale? Moitas gracias a vos e a organización por facer esta gran carreira. Moi ben, moitas gracias. Gracias. Un saúdo de Festa en Festa! Canal Rías Baixas de Festa en Festa, seguimos no Concello de Meaño, deixamos a carreira popular a un lado porque agora a banda municipal xa está preparada para dirixirse ata a igrexa onde vai a dar comezo os oficios relixiosos para homenaxear a Virxe dos Milagres. Así que nada, imos aló.
aquí sempre se pasa ben, hai unhas festas moi boas, hai unhas comidas moi boas, e bueno, todo o que sea do Salnés, pois, todo é estupendo. Moi ben, unhas festas fenómenas. Son as únicas festas que empezan cedo, como debían de empezar todas. É un milagro estar aquí. Eu sempre digo, aquí en Galicia jubilados é para ir ao banco a cobrar. Aquí non hai unha alma que este jubilada. Bueno, para ir comer o pulpiño aí de festa, sí. Pero aos domingos nada máis, Sí, de lunes a viernes hai que furular. Maravillosamente. Ahora vámoslo a levar mellor comendo en familia, non? De los milagros para mí es algo importantísimo. Ya era mi mamá, ya vine a la novena todos los días y me encanta la Virgen de los Milagros. Sí, de sempre, xa de meus abuelos, de sempre. Sí, sí. É unha cousa que fai o Ayuntamento tamén, axuda moito Que temos moita creencia pola Virgen, a ver. Creo que todo o mundo lle pedimos algo, non? Aunque non nos lo conceda. Estas festiñas son moi bonitas, e despois en familia, cando imos a comer en familia, máis bonita, mira. Bueno, Santiago é o responsable de oficiar hoxe a misa da Virxe dos Milagros aquí. El é nativo de Meaño, que tal, Santiago? Moi ben. E como leva este día vostede? Pois moi ben, eu ordeneime este ano sacerdote. E claro, esta misa sempre viñen de abaixo, sudando como un monaguillo ou tal, e poder oficiala como sacerdote, pois unha maravilla, unha alegría. E un honor, non? Sobre todo, empezar desde abaixo ata que os veciños disfruten dunha Eucaristía oficiada por vostede. Sí, a verdad que encantado, xa de sempre, a catecismo, todo, hasta que entrei no seminario, sempre puiden vir todos os anos. Bueno, que significa esta Virxe dos Milagres para a xente daqui de Meaño? Pois, evidentemente, a Virgen María, a Virgen dos Milagres, sobre todo para os máis maiores que teñen algunhas dolencias, pois poñer nas mans da Virgen esas dolencias, esas peticións, ao mellor algún fillo que necesita axuda, todo eso sempre, unha man a que agarrarse. E rematan os oficios e nos imos a parar un momentiño. Ímonos a publicidade, pero que ninguén se mova porque temos todavía moita festa por diante. Queda o concerto da banda de música e a verbena. Imos a bailar, por suposto. Seguimos no de Festa en Festa. Organiza Concello de Meaño. Seguimos, festeiros e festeiras, no Concello de Meaño, no de Festa en Festa, hoxe na Virxe dos Milagres. E agora chegou o momento de bailar, e voume a corrixir a mí mismo porque dixen que estaba a orquestra Los Satélites. Pois ben, son Los Españoles os que hoxe están actuando nesta gran verbena
acompañados da banda de música de Meaño, que xa está a piques tamén de ofrecer o seu pase. Non se mova, seguimos no de Festa en Festa, imos a bailar. Anímese a bailar, y así podemos. Anímese a bailar, y así podemos. Queremos darle alegría y diversión a toda mi gente. Queremos darle alegría y diversión a toda mi gente. Hoy comenzamos a bailar así. Rosa perfumada, perfumo mi altar. Llevo tu recuerdo, vivo una obsesión. Sonia bella, Sonia por mi inspiración. Siento vivo alegre de tu risa bella. Recuerdos pequeños de tu tierra buena. Siento jardín de regalía de rosa. Rosa tu bella, Sonia por de Magdalena. Oye. Si regreso al baile te buscaré cantando. Cantándote Sonia te digo soñando contigo esa cosa buena, cosas que son bellas como el Magdalena. Siento vivo alegre de tu risa bella, recuerdos pequeños de tu tierra buena. A ver, ¿cómo se baila? ¿Cómo se baila? ¿Cómo? 1, 2, 3, Marcos. ¿Cómo estamos pasando ese Meaño? Moi ben. Con quen ves a festa? A ver, dime. Coa muller, pero non me fai caso. Pero mira que bailonga a muller, É moi bailonga. É bailonga. Sí, moi Ai, bailonga. mira, pero mira. Xa o rapaciño xa vai desde pequeniño, non? Enseñado. Enseñadiño desde pequeno. Home, claro. Que tal os españoles? Tocan ben, non? Ben, moi ben. Mano ben. Sí, moi ben. E vos tamén o facedes vastante ben, Vale. Veixo que estades entrenados. Moitas gracias. Estades entrenadiños. Un pouco. Hai moita parexa, ven por aquí, Rubén, ven por aquí. Porque hai moita parexa con Fabén. Moi boa noite, que tal? Moi ben. Como estamos pasando hoxe? De maravilla. Sí. Gusta vos a orquesta ou non? Sí, moi boa. En Meaño bailase ben, Moi ben, hai bo campo. En la tierra norteña, cuando de mí la brisa se me aparta, voy a buscarle seguir sin problema. En la bahía que tiene Santa Marta, un bailecillo de Lima Magdalena, qué linda, en la mujer costeña, qué bella. Banda Unión Musical de Meaño, estamos co seu director, con Diego Javier Lorente. Que tal, director? Moi boa tarde. Boa tarde a todos. Xa todo preparado, non? En orde. Todo preparado. Sí. Aquí estamos, sí. Nerviosiños os músicos ou...? No. Un año máis a disfrutar. Xa están acostumbrados, non? Sí. E o director está acostumbrado tamén, non? Sí. Todo ben. Son moitos anos xa, non? Aquí en Meaño? En Meaño. 6 anos. 6 aniños. Que o que tocades, que o que ofrecedes cando ides a tocar polos povos? Bueno, pues intentamos tener un repertorio variado cada año y aprovechamos también para rodar otro tipo de repertorios. Hoy, por ejemplo, vamos a rodar el repertorio que haremos en el concurso de Galicia de bandas populares y bueno. Sí, porque ademais eles non só están nas festas populares, senón que tamén van a concursos. Sí. E como resultan os concursos? Bueno, pues son muy laboriosos, sí, pero al final queda un pozo en la banda muy bueno. Pois o público tamén se vai animando, está tomando xa a posesión, non? Sí. Como se suele decir, para ver o concerto. Exacto. Pois desexámosche moita sorte a ti, a eles, que vaya moi ben. Moitas gracias. E bo verán. Gracias, igualmente. Gracias.
Fenomenal, me gustou moito. Bueno, me gusta sempre, xa son un gran fan da banda de Meaño. Polos seus méritos, polos seus acontecimientos e por toda esa historia. Maravillosa, maravillosa. Magnífica, magnífico. Sempre me gustou a música da banda. Ai, moi ben, de maravilla, moitísimo. Bueno, gracias por colaborar e divertirse. Moi ben, moi ben, moi ben. A banda de Meaño sempre foi a mellor banda que hubo nestas alrededores. E sigue sendo. Estupendo, maravilloso. Estupendo, sí. Sí, xa virade, sí, xa teño visto, está moi ben, me gusta moito. Está tú ben, moi ben. O que pasa é que debía estar a botar todas as cancións á última, e esas que botou a última, debía botar todas desas, porque as outras é boa para a xente que entende de ópera, nós de ópera non entende. Nós desto de esas que botaron esta última estaban ben. Deixamos a banda de Meaño que vayan a descansar un poquinho, que merecen o moitos músicos da banda do Concello, e agora imos a bailar ao ritmo de Los Españoles. Mira, con qué grupo estou aquí. Vamos a bailar. ¿Cómo estamos pasando? Muy bien. Sí. Fenómeno. ¿De dónde vimos? Vimos de ahí, de Samieira. De Samieira. Sí. Eso é Meaño. Sí, pues estamos ao lado. E que tal lo está pasando aquí na festa? Muy ben, muy ben. Que ben estaban Los Españoles, Sí, moi ben. Botamos un baile, ti máis eu? Vamos, pasando, señora? De maravilla. Sí. A vostede lle gusta a festa ou non? Ay, de maravilla. Yo vengo desde Asturias, desde Gijón. Desde Asturias? ¡Hombre! Pero que está de vacacións en Meaño ou que fai aquí? No, tengo casa en Samieira. Ah, vale. E ven para as festas de Meaño. ¡Hombre, claro! No hay fiestas como las gallegas. Pero mira, o que ten que facer é unha cousiña. Vas a Asturias, dille a xente que en Meaño están unha das mellores festas de Galicia e para ano que veña media Asturias para aquí. No, porque luego no hay sitio donde aparcar. No. Xa salirá vostede noutro programa. De onde é vostede? De Dorrón. De Dorrón. Tareas. De onde se fai a festa da orella, non é? Desde Meaño, desde a Virxe dos Milagros. Sí. Moi ben, sí. Ai, non quere falar, que molestamos. Que facemos aquí, home? Que facemos aquí? Observando eso. Pero vostede dos que observa ou que fai vostede, home? Que fago eu como? Hai que coller e bailar aí no campo. Sí, pero para eso non había que ter reuma. Para isto que faga os outros, non.
mira, vexo dúas mulleres e un home. Claro. Ahora comigo somos dous. Sí. Un colle unha e outro colle a outra, bailamos. Pois sí, claro que sí, veña. Todos mis días que te regalé, voy a pensar que nunca nos vivimos. Son aquí de Simer, veciña de aquí. Sí, señor. A 1 kilómetro. E como estas festas ninguna, Moi ben, a mí gusta máis tirar festas, vamos a todas que podemos. Bueno, e conta un poquinho, con quen ven aquí a festa hoxe? Con quen ven? Con meu marido que está ali. Sí, e con amigos tamén? Con amigos, por cierto, amigos de sempre, que vamos a todas as festas. Moi ben, moi ben. Bailase ben en Meaño ou non? Bailase moi ben e non só é a banda, logo a carreira pedestre. É a misa a Virgen dos Milagros que é o mellor que temos. A señora pensa que nós vimos pa festa solo. Levamos todo o día traballando, señor. Claro, e logo a carreira pedestre. Tamén estivemos nela. E logo. E fomos á misa e agora botamos os bailes. E agora tamén. A seguir bailando, non? Veño de Ponte de Sures. Ai, de Ponte de Sures. De Ponte de Sures. E de Ponte de Sures a festa Meaño. Póngalo. Sí. Porque me paso ben aquí. Hai que percorrelas todas, non? Por que non? É moi festeiro vostede ou non? É moi festeiro? Todas as que podo. As que pode vai, non? En Meaño que non sobren parellas para bailar. Eu tamén sigo collendo xente para seguir disfrutando. Botamos un baile. ¡Hombre! E veña festa, e veña Festa festa. arrastrada, festa Como estamos arrastrada. pasando? Estamos de puta madre. ¡Hala! Mira, qué fina es, qué fina, ¿de dónde ven ustedes? Ay, por Dios, y yo también si quiero, soy muy fina. Muy finita, ¿no? Sí, yo vivo en Los Pasales, enfrente a La Toja. ¿En dónde? En Dena, Los Pasales. Ah, es que os de Dena non son como os de Meaño, é territorio aparte, non? Nada, non hai nada de comparación. Nada, non. Pero aquí tamén estamos ben. Pero vimos a bailar a Meaño Home, sempre, claro, non? por sempre. Bailase ben ou non? Moi ben, Sí. todo moi ben. Seguimos bailando entón? Sí, Veña, bailamos. Por la Manzanares estoy luchando. Por que traemos o abanico? Por que traemos o abanico? Ai, cousas personales. Ai, vale, fai moito calor, non? Sí. Pero eso non é nada personal. Calor temos todo. Sí, de outra cousa de mulleres. Terminamos edición de Festa en Festa, pero aquí continúan los españoles facendo as delicias do público que teñen para rato, E vostedes xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, 986 710 741, ou se prefiren envían un correo electrónico o enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte, e como sempre dicimos, que sexan moi felices. Ata logo. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai,
Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Ah, habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados y La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.